Dende a súa posta en marcha na década dos 80, a enquisa de infraestruturas e equipamentos locais foi obxecto de diversas actualizacións. Esta última, a sétima, desenvolvida en colaboración coa Universidade da Coruña, foi presentada no Barbanza polo presidente da Deputación da Coruña, a administración promotora desta inxente base de datos. Estradas, instalacións deportivas e culturais ou a rede de alumeado. Todas as dotacións públicas dos concellos do Barbanza aparecen recollidas nesta enquisa, como un inventario de servizos locais, permite planificar con máis tino as obras a desenvolver nos concellos. É unha ferramenta que leva dende o ano 86 posta ao servizo das entidades locais basicamente e da sociedade en xeral, donde se detallan 4,5 millóns de datos que recollen información moi práctica que, como tamén decía o alcalde, como síntesis a todo o que dixo, isto é unha ferramenta para axudarnos a seleccionar ben as inversións que vamos a cometer con fondos públicos. O acto de presentación desenvolvido esta mañá no Concello de Boiro asistiron alcaldes, concelleiros e diverso persoal técnico de toda a comarca. Era unha cita obrigada, xa que tal e como apuntou o alcalde anfitrión, é a mellor ferramenta para coñecer a realidade local. Os euros móvense con datos, os euros se moven máis eficientemente con datos, porque nos guían, nos indican cales son os camiños e tamén nos obliga tamén a ter criterios de selección, de priorización para que os concellos funcionen. Eu creo que é un traballo importantísimo, fundamental, porque traballar sin datos na vida en un mundo tan rápido como que estamos vivindo non se pode facer. Ademais da súa utilidade para a administración no que respecta fundamentalmente o planeamento urbanístico, a Deputación pon toda esta información ao servizo da cidadanía a través dunha serie de servizos webs. Entre 2000 e 2007 creamos 3 instrumentos básicos, o que é a web EIL, o GIS EIL e a infraestructura de datos espaciais, que, como dirán posteriormente o equipo da Universidade e Pedro González, pois fomos pioneiros ao respecto de poñer esta información a servicio de toda a cidadanía e das administracións e empresas interesadas. Esta sétima actualización da enquisa está aínda en proceso. Durante o verán darase por concluído o inventario, que recollerá 4,5 millóns de datos.